Punto 11. Moción do PP para que o Consello remete as accións correspondentes para crear unha comisión de seguimento da publicidade na súa web dos acordos plenarios aprobados máis o seu estado. Portavoz popular, ten a palabra. Alcalde, entre as ferramentas democráticas que os grupos da oposición teñen a súa disposición para participar na actividade da administración local e achegar iniciativas para a mellora das condicións e da calidade da vida da veciñanza, atópanse as mocións que mensualmente, de forma regulada, se presentan para o estudo, debate e consideración do Pleno Municipal. Estas ferramentas deberían axudar a ir conformando unha acción máis plural e participativa como reflexo das distintas sensibilidades e preocupacións da cidadanía e cuxa expresión máis real é o conxunto da Corporación Municipal. Ante isto, as iniciativas ou mocións que merecen a aprobación mayoritaria do Pleno inciden en cuestións de impacto para a veciñanza, problemas reais que os diferentes grupos constatan por propia iniciativa e moitas veces servindo de correa de transmisións de asociacións, de entidades ou de persoas individuais. É unha forma lexítima para tratar de que o Concello asuma e resolva os seus problemas actuando de forma directa sobre eles ou que demande as accións pertinentes de outras administracións, cando non sexan súas as competencias para a resolución dos problemas. Ao longo do actual mandato, no período transcurrido entre xullo de 2015 e novembro de 2017, lévanse presentado por parte dos grupos que conformamos a oposición alrededor de 200 iniciativas, das que un alto porcentaxe de elas foron aprobadas de forma mayoritaria e gran parte delas co propio apoio do grupo de goberno. Este importante traballo realizado polos grupos municipais na detención ou traslado das demandas da cidadanía, no seu debate e na súa asunción polo conxunto da corporación, precisan dun seguimento e concreción que permita visualizar os avances para o seu cumprimento e grau de execución. Dende o Grupo Popular consideramos que a adopción de acordos debe equivaler a adquirir un firme compromiso para a súa execución, tratando de incorporar os asuntos aprobados entre as prioridades da acción política do Goberno e dándolle cumprida resposta nos prazos sinalados ou, cando menos, nun período razoable. De igual forma, estes acordos deben facerse públicos e mostrar a súa evolución non só de cara á totalidade dos membros da corporación, senón tamén cara ao conxunto dos veciños e das veciñas. Entendendo, pois, a impulsión do Pleno como órgano decisorio e tendo en conta o exposto con anterioridade, dentro do Grupo Popular sometemos para a súa aprobación do Pleno os seguintes acordos. En primeiro lugar, publicar nun mesmo espacio da página web municipal o texto de cada un dos acordos adoptados polo Pleno Municipal de xeito individualizado, así como o resultado das respectivas votacións, xunto cos pasos dados por cada un deles ata a súa plena execución ou os motivos que a poidan facer inviable. Segundo, crear unha comisión de seguimento e control dos acordos plenarios na que con criterios de proporcionalidade estén representados todos os grupos da corporación. Terceiro, en dita comisión, que se reunirá con unha periodicidade trimestral, deberá informarse por parte do Goberno local sobre a evolución do cumprimento dos acordos ou, se fose o caso, dos motivos que imposibilitan a súa execución, incorporando esa información tamén de forma periódica no espazo que se habilite para este efecto na página web municipal. En cuarto e último lugar, facultar ao alcalde do Concello que delegue a levar a bo fin estes acordos. Nada máis de momento, moitas gracias. Portavoz de Veteranos en Común. Señor alcalde, bueno, xa temos comentado o feito do problema de información, de centralizar a información hoxe en día as redes sociais, non só a web municipal, hoxe en día todas as redes sociais, non vou poñer a enumerar agora aquí, pero faise necesario en calquera concello un community manager, alguén que xestione toda esa información e a poña en claro en cada un dos medios que se usan para transmitirlle a xente. Que non sexa simplemente un poñer fotos da actividade que se fai a nivel municipal, senón de informar tamén, evidentemente, e por eso concordamos coa moción, do traballo que se leva adiante no Pleno, dos acordos plenarios que hai, xa, evidentemente, do seguimento, que eso xa tamén é función nosa, non? Por eso, evidentemente, sabemos que non se pode contratar un community manager por culpa dunha lei que temos aí, pero vamos a votar favorablemente porque vemos unha proposta positiva, pero aquí, como en moitas outras cousas, o PP peca de fai o que digo, non o que fago, porque hai concellos que non, do propio Partido Popular, que non xestionan tampouco isto, nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Eu creo, se non me equivoco, que debe ser a terceira ou cuarta vez que debatimos algo relacionado co fondo do asunto, de que pedirlle ao goberno que cumpla o que apoia e que se informe de como vai cumplindo, acordos dos que nunca máis nada se soubo até onde eu recordo. Nese sentido, bueno, nós, como voto de confianza ao acordo, vamos a dar unha abstención, porque, claro, xa o di toda a moción, total, pa qué? Non? Entón,
entendendo que a información nunca está de máis, efectivamente, e que estaría moi ben que a veciñanza coñecera todo isto, honestamente dubidamos que outra comisión máis, que nunca máis nada se vai saber nada dela, nem se vai reunir para nada, non vai ser solución a nada, non? Nós entendemos que hai un problema de responsabilidade no goberno municipal, de responsabilidade política mínima nunha sociedade democrática, non? E que o mínimo que se pode exixir a calquera goberno é que cumpla o que aproba e que aprobe e execute o que anuncia, pero claro que en Betanzos temos unha lógica distinta, se se quer, e isto é obviamente unha brincadeira, e o goberno pode anunciar 1000 veces cousas que nunca na vida ten pensado facer e apoiar todo tipo de mocións que nunca na vida vai cumprir. Entón, claro, eu creo que podemos pedir responsabilidades políticas no pleno da corporación e nas comisións, sí, pero realmente é unha cuestión máis de fondo e terá de ser a veciñanza quen lles pida responsabilidades políticas, obviamente, por non cumplir o que aproban e por non facer o que anuncian. Entón, é unha cousa máis de fondo, non? É unha falta de responsabilidade terrible, desde o noso punto de vista, anunciar anos e anos cousas que non se fan. E, obviamente, nós entendemos que isto é unha actitude totalmente irresponsable e de fondo. E, bueno, cando debates isto 50 veces e temos que debatirlo a 51, pois será porque hai actitudes que son incorrexíveis en determinadas persoas ou agrupacións políticas, non? Entón, haberá que buscar outro tipo de solucións. Outro tipo de gobernos responsáveis e que anuncian o que van facer e que apoien os acordos que van a impulsar ou que voten en contra de acordos que nin comparten o fondo, nin as formas, nin a letra. Pero, bueno, si cadra moito pedir. Entón, nós, ter outra comisión por ter outra comisión para nada, honestamente, eu creo que isto xa o dixen, creo que me estou repetindo máis con bocata de allo, dispensando a expresión, pero é que teño que ser terriblemente escéptico pola experiencia acumulada. Entón, como voto de confianza vamos a dar unha abstención sabendo que vamos a debatir isto outra vez en 6 meses. E máis nada. Portavoz de Betanzos Novo. No caso de Betanzos Novo, por exemplo, podo relacionar algunhas das moitas mocións que foron aprobadas aquí neste pleno da corporación por proposta de Betanzos Novo e que non foron executadas nin cumpridas. Unha moción que fixemos de medidas urxentes, a primeira, para a conservación do patrimonio cultural construído, a posta en funcionamento dos concellos municipais como órganos de participación cidadán, a integración do Concello na Axencia de Protección da Legalidade Urbanística para mellorar a disciplina urbanística, a elaboración do Plan Estratégico do Deporte, a elaboración do Plan de Rexeneración Integral do Casco Histórico, o debate anual sobre a xestión do goberno municipal, as medidas para adaptarse ao cambio climático e á transición enerxética, a elaboración do Plan Estratégico de Subvencións Municipais, a redacción dun novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, o Plan de Protección Civil e de Xestión de Riscos de Inundación, a renovación da Feira Franca Medieval, as melloras na Biblioteca Municipal, a eliminación de vertidos incontrolados, o informe sobre o cumprimento sobre os incumprimentos das condicións por parte da mercantil concesionaria Complejo San Roque SL, a ordenanza de protección contra a contaminación acústica, as medidas de emerxencia necesarias para protexer o Parque Histórico do Pasatempo e evitar que se produzan inminentes desplomes e danos, abrir ao uso público a zona de servidumbre do Río Mendo, as demandas veciñais no barrio da Pontebello Remedios, as medidas de rexeneración urxentes mentre non se facía ese plan estratégico, ese plan de rexeneración do casco histórico, pois unhas medidas para o casco histórico,
a ordenanza de protección animal e convivencia, bueno, ahora sí parece que vai a incluirse no próximo, pero bueno, a execución de obras de emerxencia na fábrica de luz, entre outras moitas. En canto ás medidas concretas, pois hai que ser un pouco máis escéptico, non? Se estas 4 medidas que se nos propoñen na moción poden servir ou non para que se cumpran máis os acordos municipais, pero, bueno, en todo caso, como estamos de acordo co fondo da cuestión, o da publicación na página web sí que nos parece unha cousa interesante, o da creación da comisión moito menos, pero, bueno, vamos a votar favorablemente a moción. Portavoz socialista. Bueno, si algunha das mocións que hoxe se trataron aquí, que foron moitas e algunhas importantes e interesantes, se en algunha se aplica de unha forma exagerada a demagoxia, desde logo que esta levase o premio á mellor actuación. O presentar mocións, sin duda, é moi fácil. Presentas as mocións porque hai unha necesidade e hai unha proposta. Pero levala a cabo sempre, ou casi sempre, unhas poden ser eminentemente de carácter normativo, que tamén ten e levan o seu tempo, e outras requiren seguramente dotación económica para leválas a cabo. Entón, desde o Goberno e con outras, porque aparte de levar a cabo as mocións que aquí se plantexan no pleno, hai moitas outras labores de curso diario que se teñen que facer día a día no Goberno. A moción parecernos adecuada no xeito de que haxa unha maior visualización das propostas que se plantexan e ter un seguimento de os pasos que se van dando en cada unha delas. En canto á intervención que tivo o voceiro do Bloque Nacionalista, desde logo, bueno, pues estamos en pleno desacordo. Sí, evidentemente que hai cuestións que son mellorables, pero parece como que se este goberno fora de unha extraña dictadura africana de non sei que lugar do mundo. E vale, pois a demagoxia está ben, o decir todos os incumplimentos está ben, e cada grupo pois fai o seu discurso, pero a realidade do día a día é moi distinta. Se quere seguir por ese curso, pois evidentemente cada grupo ten a súa capacidade e libertade de facelo. O feito de ter unha base e ter un apartado onde isto se vaya tendo un seguimento desde a página web, e ademais agora desde a nova página web creo que xa hai capacidade para poder xestionar isto de forma unilateral sin ter que enviar á Diputación, por tanto, plena disposición a poñer ese apartado e a partir de aí que se vayan indicando cada paso que se vai dando en cada unha das mocións e que non só os grupos políticos esteamos informados, sino calquer cidadán que o queira ver. E nada máis. Portavoz popular. Yo, disculpe, pero no entendí bien la intervención del portavoz socialista. Desde luego es una moción que se lleva el premio a la demagogia, pero después que la moción, o entendí yo mal, pero le parece adecuada la moción. Claro, no sabía a quién, como estaba mirando aquí, no sabía si a lo mejor se referían a mí o a otra intervención que hubo en la primera fase. Yo quiero entender que no iba hacia aquí, porque vamos a ver, primero que cada grupo presenta las mociones que considera, claro, luego ya sé que luego lo voy a explicar, pero bueno, era simplemente preguntaba, porque a lo mejor había tenido yo una confusión, pues no, ya era lo que me faltaba, ya porque todo socialista estuviera en contra de la máxima transparencia y difusión. No tiene más. Y es algo que, bueno, pues que hoy en día además se está haciendo mucho en diferentes concellos, pues dando una información detallada sobre el estado de las posibles o no ejecuciones de mociones. Agradecer evidentemente el voto favorable de quien así lo manifestó y nada más, desde luego, por parte del Grupo Popular. Portavoz nacionalista. Sí. Gracias, señor alcalde. A pregunta é simple, escueta e se contesta nun monosílabo. Cumplen vostedes as mocións que aproba este pleno? Ben, pois xa está. Entón, onde está a demagoxia? En decir que non as cumplen. A demagoxia está en decir que vostedes non cumplen as mocións que acaba de dicir vostede que non cumplen. Non hai máis preguntas, señor alcalde. Portavoz de Betanzos Novo. Da demagoxia, porque se non se poden executar, porque pola razón que sexa, pregunto, para que se votan a favor?
Si non se poden executar, si son inviables técnica, xurídica, económica ou políticamente, voten vostedes en contra. O que non poden é votar a favor e despois decir que é demagóxico pedir que se cumpra o acordado e votado moitas veces unanimemente e moitas veces co seu voto. Non entendo esta explicación. Deben de repensar a súa posición política. No, todos me entenden perfectamente, pero, bueno, é unha forma de facer o discurso. O presentar mocións, e todos os grupos o fixemos estando no goberno, estando na oposición, son fáciles de presentar porque hai a proposta e hai unha necesidade. E todos sabemos que existe esa necesidade e non podemos estar de acordo en desacordo con esa necesidade, evidentemente, e este grupo, como calqueira grupo, vota o que en aquel momento considera que debe de votar. Este no goberno, este na oposición, como xa eso ocorreu no largo da historia corta da democracia en Betanzos. Pero o cumprimento desas mocións terá que ter un recorrido, e ese recorrido pode ser breve ou pode ser longo, como se ve en multitude de asuntos, e non en este concello, en calqueira concello. Porque as peticións que hai para que se faga non sei que, e non sei que concello ou grupo de concellos, algunhas son históricas. E evidentemente que en todas as corporacións desos concellos hai unanimidade en que se faga, e logo pasan 20 anos e non se fixo aínda. Entón, non retorzan o discurso porque non é así, saben que non é así. O desacordo coa moción non se pode ter, porque non se pode ter, porque existe a necesidade. E o cumprimento da moción é evidente que hai momentos e hai cuestións económicas ou que dependen de outras administracións que non se poden xestionar en un plazo breve, pero non podes estar en contra da moción. Eu creo que non é tan complicado e que a demagoxia, evidentemente, porque se agora pedimos, como se pide en esta moción, que se pedía de rexenerar non sei cantas cousas no Porto de Betanzos e na Ría de Betanzos e non sei que vamos a votar en contra porque sabemos que non se vai a facer en este mandato, que remata o 2019. Non, eso non é estar en contra da moción, pero sabemos que non se vai a facer, porque non hai ninguna administración que este en disposición de facelo. Pero tampouco podemos votar esa moción en contra, porque tamén nos vemos que é unha necesidade. Iso é o que eu quería decir. Se non se me entendeu así, é que me expliquei mal. Que as mocións, algunhas son realizables en un tempo determinado e son normativas e son cousas que se poden poñer en práctica porque dependen de un procedimento simplemente organizativo dentro do Concello. Evidentemente, vanse facendo no plazo e hai evidencias de que así se están facendo. Hai evidencias. E outras que son xa de outra índole e índole económica, pois unhas poderánse facer e outras terán que esperar, como en calquera outra situación. Por tanto, refírome á demagoxia, non ao plantexamento da moción, por eso me refería que non era por eso, senón a todas as intervencións anteriores en canto ás cantidades de mocións que se presentaron e que poden estar incumplidas. Evidentemente, claro, sabemos que están incumplidas e trataremos de cumplilas, pero en un plazo determinado, non así como a lámpara de Aladino e que de repente aparezca todo feito. Evidentemente que non. Sinto se a interpretación foi mal feita ou se me expliquei mal, pero bueno, eso é o que quería decir. Señor secretario, consiga a votación. Sométese a votación o punto 11, moción do PP para que o Concello realice as actuacións correspondentes para crear unha comisión de seguimento e dar publicidade na súa web dos acordos plenarios aprobados máis o seu estado. Votos a favor? Unanimidade. En contra? Abstencións? Ben, se aproba cos votos a favor do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos Novo, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Nacionalista. Sí. Sabe que este cadro de aquí, o retrato de Antonio Faraldo, sabe cantos anos lle levou cumprir esta moción tan complicada e tan costosa técnicamente? 15. Aí está. Aí está de demagoxia. Ben, punto siguiente.